Esta mañá presentábase na sede da patronal ribeirense a terceira edición da Feira Gastromar, que terá lugar a fin de semana do 23 ao 25 de agosto. Na cita gastronómica que se celebrará na Praza de España, exaltaránse os produtos do mar, con especial atención a aqueles peixes e mariscos que se descargan na lonxa da localidade, como é o caso do lirio e a xarda, pero na que non faltarán tamén outros produtos, como son o polvo, a navalla ou a ameixa, entre outros. Para nós foi un compromiso que asumimos en seguir traballando en este camiño para que Ribeira tuvera, digamos, pois un evento super importante en tema de degustación de produtos tanto de lirio, tanto de sarda, de pulpo, de todo o que se pesca aquí en Ribeira, tanto polas lonjas de Aguiño, de Ribeira. Entonces, pois tamén intentar que con isto dinamicemos o que é o tema dos centros de Ribeira, non? Que nos den esta oportunidade a todos de promocionar o noso produto nun pueblo como o de Ribeira, non solamente de Ribeira, senón de todas as partes, non? Estamos falando da lonja máis importante de Europa. É de verdad que estou moi agradecido ao sector extractivo, agradecemos a todas as sectores cofradías e ao sector pesquero, pois, que nos dades esta oportunidade de seguir representando o noso peixe, do melloriño que hai. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita gastronómica, que servirá de promoción turística do municipio, aproveitando tamén o tirón do verán. Sabemos que son datas nas que a cidade de Ribeira está completamente ateigada de xente, dende a Asociación de Empresarios e tamén coa colaboración das confrarías, pois estiveron facendo un bo traballo ao longo destes últimos anos para posicionar a Ribeira nese mapa de eventos gastronómicos de primeiro nivel que temos no noso país e, por tanto, tamén Ribeira merece e necesita unha feira gastronómica que poña en valor os seus produtos pesqueiros e os seus produtos marisqueiros. Ademais do Concello e as confrarías locais, as cooperativas de armadores e varios locais hostaleiros, na iniciativa colaboran tamén a Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar e a Deputación da Coruña.